Contesten Expósito, Expósito, Expósito. Hola, muy buenas noches. Somos os do Luar da Televisión de Galicia, chamando en directo. Buenas noches. Buenas noches. Hola. Estamos en un domicilio particular o estamos nun... non escoito. Ah, digo, estamos tal vez nunha cafetería, nun restaurante. Restaurante. É a primeira vez que... Imos intentar, a ver. Quen saudou? Ayudademe vos tamén, que non axudo, que saudou. Veña, xogade en equipo. Veña. Aí os catro. Mira que se acerta mi madre. Imagínate. Diga un. Veña. Como se que chamaba? Eu que sei, Jordi, axúdame, jolín. A ver, Jordi. A Jordi, bota unha manciña. Jordi, a ver, non sabes un nome. Expósito. Baixaron a decirlle Expósito. Ah, no, era miña pareja que marchaba de aquí para ir para casa y volveu e dixo. Pero donde estuvo? Pero non puido ver a tele, se estaba de camiño. Estamos encantados, é a primeira vez en todos estos 28 anos que vamos cumplir que nos acontece chamar a un bar, é a primeira vez. Bueno, sí, pues non somos a primeira casa de turismo rural de Galicia. Anda, e onde estades? Nos Aviñao, sí. Nos Aviñao, sí. Somos Pousada Torre Vilariño. Vamos Tenemos a ver, que ir por aí un día. E unha casa rural está aillada, ¿no? Sí. E o teu mozo, onde foi, logo? Ui. Meu mozo estuvo, deu fai un pouquinho pa aquí, marchaba ahora xa porque xa...